benvidos. As reaccións ao peche definitivo do acordo para a transferencia dos hospitais provinciais ao Sergas e hoxe o tema de portada deste espazo informativo semanal co que nos achegamos a vostedes cada venres. O resto de contidos vémolos de seguido no sumario e comezamos. A Deputación de Lugo salda a débeda do canon hidroeléctrico con Chantada e cos 15 concellos afectados polo encoro co reparto equitativo de máis de 11 millóns de euros. O Concello de Sarria construirá unha piscina climatizada co financiamento do Plan Extraordinario de Obra Pública. O complexo deportivo dará servizo a toda a comarca. Artesáns de Galicia, Andalucía e Finlandia participan nos terceiros encontros internacionais de cestaría que están a celebrarse en Lugo, organizados polo Centro de Artesanía e Deseño. Visitamos un hotel vencellado a Lugo desde mediados do século XIX, o Méndez Núñez. Desde alí, trasladarémonos aos apartamentos Cidade de Lugo. No porto de Porcillán, en Ribadeo, compartimos unha xornada de actividades acuáticas cun grupo de mozos dispostos a mollarse con Kilómetro Cero Stream. O acordo para a transferencia definitiva dos hospitais provinciais ao Sergas, con data do 1 de xaneiro do vindeiro ano, suscitou diversas reaccións entre os lucenses. A satisfacción é xeralizada. Sen embargo, en Castro de Rei hai malestar porque a Xunta decidiu pechar o centro de San Rafael. Agora queda por determinar que uso se lle dará aos dous inmobles propiedade da Deputación. O presidente da institución provincial xa contactou cos alcaldes de Lugo e Castro de Rei para estudar posibles alternativas. O alcalde de Castro de Rei amosase indignado pola decisión da Consellería de Sanidade de pechar o Hospital Psiquiátrico de San Rafael, que leva en Castro Riberas de Lea desde 1965, e lembra a postura do Partido Popular cando non gobernaba na Xunta. Que estou esperando que o Partido Popular de Castro de Rei convoque outra manifestación. Eu pillei gustoso, viñen a que convocaron no seu momento, cando nos tiraban os trastos a Consellería Socialista daquela e o presidente da Deputación, lembrando que a Conselleira Socialista María José Rubio do Goberno Touriño asinara, e está asinado, que se quedaba cos inmobles, cousa que agora cambiou, e xa digo, eu viñen aquela manifestación, estou esperando que o Partido Popular de Castro de Rei convoque outra manifestación a que viremos gustosos. Díaz Baliño entende que os principais perxudicados serán os propios internos. Eu me pregunto se non pensaron tamén neles, non? Esta xente que leva aquí tantos anos que ahora van a ser arrancados do lugar, como digo, onde levan moito tempo, e parece que eso non importa, que dá igual, non? Entonces eu creo que é algo que a nós en Castro de Rei nos está doendo moito. E sobre todo nos doi que se xugara como se xugou con esta vila, con este concello, non? Nos internos tamén pensan moitos veciños da vila. Hai moita xente que vive dese traballo precisamente. Despois a min o que máis me preocupa son os enfermos. Os enfermos van no pasar moi mal, hai moitas parellas entre eles. Están acostumbrados a baixar ao pueblo, todo o mundo os coñece, os saluda, pídenche un cigarro, conocen a todo o mundo saben como se chama, realmente van no pasar moi mal. Máis que nada polos pacientes, que aquí están moi ben, porque é un sitio que non hai moito tráfico, nin iso. Pero que o hospital tamén pechará unha importante fonte de ingresos. Daqui medran panadeiros, medran supermercados, e, bueno, dá un pouco de ambiente tamén ao pueblo. A xente para por aquí e ven tomar un café ou vai tomar algo e comprar as cousas tamén que están aí en supermercados. Aquí eso dá vida ao pueblo. Hai uns empleados e tal, se levan para Lugo, pois aquí non van a gastar nada nin... En Lugo, o alcalde recibiu con moita ilusión o acordo do traspaso. Éramos a última Diputación de Galicia, non sei se de España, pero de Galicia sí, que chegou a este acordo necesario, porque hai un Servicio Galego de Saúde que é quen se ten que ocupar da saúde de todos os galegos, e neste caso dos lucenses. Agora haberá que estudar que uso se lle vai dar a este edificio moi ben situado dentro da cidade. Hai que pensar que está nun lugar especial, é moi bonito, e polo tanto pois haberá que sentarse con calma, pasiño a pasiño, como se fan as grandes cousas nesta cidade, para chegar a un acordo e poñelo en valor para que sirva aos veciños de Lugo e, como non, tamén da provincia. Os dous alcaldes agradecen o xesto do presidente da Deputación de informarlles do contido do acordo do traspaso acadado ca Conselleira de Sanidade nada máis rematada a reunión. Nos últimos 3 anos, a Deputación de Lugo destinou máis de 11 millóns de euros a saldar a débeda do canon hidroeléctrico e non só con Chantada, o único concello con sentenza xudicial favorable, tamén
cos outros 15 municipios afectados pola construción do encoro. Para garantir o reparto rigoroso, equitativo e proporcional dos cartos, a institución provincial encargou un estudo ao Laboratorio do Territorio da Universidade de Santiago de Compostela. Unha das obras que acometerá a Deputación en Taboada con cargo ao canon é a mellora desta estrada que vai ata Xaín. Os veciños consideran que os cartos están ben invertidos dado o mal estado que presenta o vial actualmente. Eu creo que van ben invertidos aí. Para min creo que sí. Claro, porque é un beneficio para todos, que hoxe todo o mundo ten coche, e se non o ten, pois é moito máis fácil. Claro, porque isto se chegan a deixala moito tempo, vaise, que habrá un día que non se pasará por ela. Outra das inversións con cargo canon en Taboada destínase ao adecentamento e adecuación desta rúa no núcleo urbán, o único acceso ao cemiterio municipal. Unha das grandes demandas veciñais desde hai anos e maila que neste momento reina a tranquilidade, tratase dunha das zonas máis transitadas na vila. Esta calle tiene mucho tránsito. Estos días todos entierros y siempre con mucha gente. Por elo, séntese satisfeitos de que pronto poidan transitar por este treito con total seguridade. Por aquí pasa todo o mundo. Non é dicir paso eu sola, pasan todos. En total no Concello de Taboada invístense máis de 500.000 euros cos fondos do canon en obras que prácticamente se destinan a mellora da rede viaria, o que xerará unha maior riqueza no municipio. A inversión é boa para estas parroquias e desde logo para o Concello, porque, bueno, xa fora de outras inversións que se sean por outras líneas, pois isto é unha axuda importante para acometer obras e facer unha rede viaria, no noso caso, que foi onde vamos a dedicar todo o diñeiro, pois unha rede viaria importante e boa, en boas condicións. O alcalde de Taboada está satisfeito con estes investimentos, pero non está conforme cos criterios do reparto. Sen embargo, desde o equipo de goberno provincial sinálase que houbo un consenso previo cos alcaldes, tanto na distribución dos fondos como no acordo das obras a acometer. O presidente da Diputación, a maiores, consensuou con todos os alcaldes e alcaldesas este reparto e, además, consensuou as obras, xustamente as obras a realizar pola Diputación Provincial. Lembran, ademais, que a Deputación saldou en 3 anos a débeda do canon con todos os concellos afectados polo encoro, pese a que, a diferencia do de Chantada, os outros 15 non contan cunha sentenza a favor que condene o organismo provincial. Nosotros non tiñamos unha obligación xurídica para repartir o canon, cando menos nesta legislatura, en relación cos concellos restantes, a excepción do de Chantada. Pero por iniciativa da Diputación Provincial, e en concreto por iniciativa do señor presidente da Diputación, o señor Besteiro, fíxose un reparto que, ademais, respondeu a criterios obxectivos. En total, a institución destinou ao canon nos últimos 3 anos máis de 11 millóns de euros.